madriña, que responsabilidade tan grande. Premio, necesitamos unha vitrina acumulando todos estes premios. Os premios, ao fin e ao cabo, en realidade, son algo efémero, algo que non significa nada. A ver, significan o recoñecemento, está claro, das compañeras dos compañeros e de xente que se foi a pinza cando decidiu votar por algunhas opcións. Eso é certo, a xente... Como se pode observar, a xente entrega o vermú e entrega a alegría e veña a darlle. E tamén hai moita xente que se droga bastante o día das eleccións. Ese é un problema. Teño que agradecerlle a Alberto que descubrise toda a colección de apelidos que temos, porque é unha cuestión colectiva dunha familia, que non sei por que lle deu a alguén, algún antepasado, a dicir, voume facer alguén importante e poñerlle Martínez Guión Risco Valdivieso. Esa aportación que fai miña nai, a última, mas ao principio, a primeira parte, sempre foi unha cuestión que decidimos resumir. De feito, eu, por exemplo, que son a filla, é interesante porque eu tamén quería referenciar o tema da muller, porque vivimos nun país precarizado, nun país que está en situación precaria, e ademais nun sector completamente precarizado, e ser muller aínda precariza máis. Isto é un logaritmo nepediano, non sei que especie de figura matemática podería simplificar ou resumir o que é a situación que vivimos e máis sendo mulleres. Ben, pois eu son a pequena de 3 irmás. A ver se vou facer aquí terapia, porque tamén son autónoma tamén. E entón, como vixo que hai moitas autónomas e autónomos, igual isto tamén é unha terapia de grupo. Pero ben, son a pequena de 3 irmáns que van por riba de min e ainda moitas das veces tive que soportar o feito de dicir, claro, como eres a pequena de 3 irmáns, pois era esa nena consentida. Meus irmáns intentaronme queimar. E cando eu nací, meus irmáns iban polo corredor da casa dicindo, es unha niña, la vamos a matar. Sí, é así. Agradezo un monte, agradezo tamén a miña nai, sobre todo a miña nai e o meu pai, a educación que me deron, onde nunca fixeron ninguna distinción por cuestión de sexo. O baño era compartido completamente. Eu teñome bañado, de nena non parei de ver pirolas, todo día ver pirolas. É certo, é así. Entón iso agradezo moito. E si, de verdade, si, porque tamén te fai situar no mundo un pouco. É certo. Cando tes un exceso de algo, a veces dices... Somos iso, un país moi precarizado, pero que ademais ás veces penso que fuximos da nosa propia realidade, pero non porque creo que é algo inducido que nos ven de fora, non? Nós somos, xa dixo antes Alberto, non? Hai unha tendencia a desclasarse e somos traballadoras e traballadores dun país que hai que referenciar e que hai que ter noción e idea do país no que vivimos, que é un país precarizado. O noso sector, para min, é un sector primario, porque é un sector que xorde da terra e do mar que bate esa terra, e polo tanto é productivo, é un sector productivo, pero non productivo non só porque produza cartos, porque sexa económicamente rentable, senón tamén porque é un sector creativo, e iso é que hai que deixar facer, deixar crear. Eu, por exemplo, poderíamos contar experiencias de actuacións que tiven, non? Experiencias como, por exemplo, que poderedes pensar, isto foi cando ele empezou, non? Cando empecé, non. Pois hai un par, non cando empecé, hai un par de anos, por exemplo, actuei nunha camioneta, non era nin camión, nin furgo, era unha camioneta onde o público estaba colocado en oblicuo e comendo fideos con ameixas. E isto non foi cando eu empecé, isto foi hai 2 anos. Pois tamén actuei nun sitio que non lle recomendo a ninguén, se tedes a oportunidade, se vos chaman para isto, dicide que non, que foi no descanso da Panorama. Pero non foi no descanso da Panorama en calquera momento ou en calquera lugar. Foi no descanso da Panorama nunha parroquia de Barbadás, en Sobrado do Bispo, o día da final do Mundial de Fútbol que gañou España. É de verdade que, digo, levádeme un fígado, abridme en canal, que o vou sufrir menos, en serio. Eu onte rematei en un carral, un contacontos, collín as cousas do contacontos, primeiro carguei, despois descarguei, despois montei, despois fixen blá, derrota agua, despois desmontei, despois volví a meter no coche, despois levei as cousas a descargar onde teño que descargar, onde teño a sede de compañía, despois metín o material do día seguinte, o material do día seguinte que non me collía está atravesado, despois collín o que teño mañá, entón teño un malteiro compartimentado por seccións, non? Iso é a P9, ver todo rodeado de eucaliptos, empezar a cabrear cos arcolitos, empezar a cabrear con todo, é así. Pois isto un pouco un día normal, non?
Entón, que teño que facer agora exactamente? Bueno,